Ola, chámome Antón Balea Tolizancos e son doutorando en Cosmoloxía no Instituto de Astronomía e Instituto Kavli de Cosmoloxía da Universidade de Cambridge. Tamén son un entusiasta colaborador no programa Ciencia en Galego que se enmarca na iniciativa Aulas Galegas. Dende Ciencia en Galego queremos facer partícipes os rapaces e as rapazas dos punteiros achados nos que está a participar a comunidade científica galega. O proxecto vén de recopilar unha serie de recursos didácticos na nosa lingua deseñados por científicos galegos e expertos neses diversos eidos. O noso obxectivo é facer agromar inquedanzas, facer ver aos rapaces que dende este remoto recuncho do mundo se fai ciencia de primeirísimo nivel e demostrar tamén que a nosa lingua é un excelente vehículo para comunicala, tan boa como calquera outra. Tristemente, durante moito tempo, a ciencia, que é quizáis a máis potente ferramenta que temos os humanos para descifrar o mundo no que vivimos, foi secuestrada e reservada a ser practicada só por certos colectivos. Durante demasiado tempo, o científico era un individuo de cor, clase social, sexo e lingua moi predecible. Afortunadamente, hoxe decatámonos de que isto supón unha injustiza, e é máis, sabemos que esta realidade herdada ven lastrando a capacidade da ciencia para acadar o seu potencial. Dende Ciencia en Galego queremos demostrar que na nosa lingua minorizada tamén se pode facer ciencia de primeirísimo nivel. Facémolo pola cultura galega, mais tamén pola ciencia en sí, esa grande ferramenta patrimonio de toda a humanidade. Ciencia en Galego enmárcase no proxecto Aulas Galegas, unha iniciativa impulsada por mestres do país en resposta á nova realidade educativa que deixa o COVID-19. É para min unha honra colaborar co mestrado e os seus alumnos. Personalmente, penso que máis importante que os achados científicos en sí é o que, como sociedade, facemos con eles. Por exemplo, no meu eido, a astronomía, descubriuse hai xa moito tempo que o lugar que ocupamos no universo non é para nada especial. Despois, dende a bioloxía, dixéronnos que somos descendentes de primates, que temos tanto o dereito como unha formiga a dicir que o mundo foi creado para nós e, por tanto, que non hai raza nin creenza superior ás demais. Agora, a química é quen de ler nas concentracións de gases na atmosfera que o noso modelo económico é insustentável e injusto. Obviamente, non todos queremos ou podemos ser científicos, polo que a tarefa dos mestres cobra especial importancia. Eles e elas son o nexo entre o científico ou científica e o resto da sociedade. Os que van destilar o importante e proveitoso do que se descubre nos laboratorios, aquilo que vai axudar a nosa sociedade a interpretar o mundo ou a vivir mellor nel. Por todo isto, é para min e os meus compañeiros unha fonte de ledicia colaborar no proxecto de Aulas Galegas, o cal vos convido a visitar.